moi boas e fríos días, porque estamos a 0, 1 grau, a sensación térmica debe ser menos. Estou aquí en Castro Caldelas para participar no Castro Caldelas Vegan Trail, un percorrido de 17 km e 1000 metros positivos, primer trail desde setembro, así que a ver que nos hai. Vamos cantar que fai frío. Como Castañeiro. Aí está o já gravando. Imos polo kilómetro 4 a 8:23 de media. Acabamos de subir unha petada aí. Xa me deixou as pernas bailando. Se non estaba acostumbrado ao monte, agora xa así. Vamos a seguir a ver. Espectacular.
Levamos 10 kilómetros nunha vianza ensañable ahora mesmo. A ver se vexo as cintas. Ritmo de 6.22 de media. Notase que xa veo unha parte de correr. Te podíamos baixar aí un pouco o ritmo. A ver como sigue. Por lo menos xa non fai frío. Ou xa non sinto. Va. Kilómetro 12.200. Como se nota donde non saliu o sol aínda. Que animada, con canso marmaos en nada. De ir, que parecía primavera aí atrás, de repente entras nunha zona que é invernalia. Pois ata aquí o que foi o Castro Caldelas Vegan Trail, con vitoria para Hugo García en 1 hora 42 minutos e 53 segundos e Alejandra San Román en 2 horas 6 minutos e 6 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 20 e sexto da categoría, con un tempo de 2 horas 5 minutos e 26 segundos, a un ritmo de 7 minutos 9 segundos o quilómetro. As sensacións non foron todo boas que me gustaría, creo que polo frío que estaba facendo, que non me acabei de atopar a gusto, prefiro o calor para correr, pero sobre todo pola falta de rodaxe por este terreo, xa que dende setembro non corría un trail, e noteino moito, sobre todo nas baixadas. De feito, acabei con sangue no talón de ir facendo unha mala pisada baixando. Subindo tampouco me notei moi ben, ia lento, e tras a primeira subida xa levaba toda a zona do sóleo aquele escarcadísimo. Só se salvan as zonas onde se podía correr, xa que recuperaba terreo, e aínda así había que ir con precaución polo xeo que había. As zapas xa non agarran tanto, pronto tocará renovar. Parece ser que esta era a última edición deste trail, ou polo menos con esta organización, xa veremos que pasa, pero a min gustoume o percorrido, bastante entretido e completo, e sobre todo moi boas vistas, e iso que a néboa nos privou de ver máis. O percorrido arrancaba cunha baixada de 2,3 km onde había que ir con tino polas follas,
Chegamos á primeira subida, para min a máis dura, duns 900 metros e uns 300 metros positivos. A partir de aí a tendencia da carreira era ir baixando, pero sempre con algunha sorpresa en forma de subida, ata que chegamos ao quilómetro 12,7, onde nos esperaba outra subida tendida para facer a baixada pola zona das viñas. Rematada a baixada, todo o que quedaba, uns 2,5 km aproximadamente, era todo o tempo subindo, pero que se leva mellor que a primeira das subidas. A distancia polo reloxo foi de 17,5 km. O prezo por participar na distancia que fixen ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 20 euros e o prezo para o segundo tramo pois era de 25 euros, onde 2 euros de cada inscripción ian destinados ás organizacións en ánimo de lucro que colaboran co evento. Os puntos positivos, pois boa información da carreira e guía da carreira que mandan por correo, 3 distancias para o trail e 2 distancias para a andaina. A maiores, o día anterior tamén había prova de quilómetro vertical, que nunca fixen a ver se no 2025 lle toca. Localización e entorno espectaculares, de feito eu pareime en 2 sitios para ver as vistas, porque a saber cando volvo por ali. Recollida de dorsais durante os 2 días previos e o mesmo día da prova, servizo de guardarropas, boa marcaxe do percorrido, aínda que eu sí que me equivoquei na baixada polas viñas e tiven que volver uns metros para atrás, menos mal que me din de conta rápido. 2 avituallamentos intermedios completos, o avituallamento final completo con produtos veganos, duchas a 1,2 km da meta, mellor ir en coche, comida final con empanada e unha especie de caldo, tamén todo vegano. Non é que eu sexa moi fan desa comida, de feito son todo o contrario. No momento da inscripción tamén podía escoller ticket para acompañante por 5 euros. Había sorteo entre os participantes, medalla finisher que teño por aquí. E de agasallo daban esta bolsa. Os puntos a mellorar, pois o control de material obrigatorio, aínda que había 2 suíces facendo ese control, foi lento, ou nós fomos tarde a pasar o control, porque ao final saímos como 10 minutos tarde. Tamén non viña mal algún cartel indicando onde estaban as duchas, porque aínda estivemos un bocacho buscando onde estaban, e non fomos os únicos. E polo demais creo que todo bastante ben. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.